Os bellos canteiros do meu ser domean os penedos docemente e vanlle dando forma a miña dor atávica de home. Eu soñei esta terra desde sempre, cando o cervo non era máis que a imaxe multicolor nas covas do meu sono. Atravesei desertos de xiada no principio do tempo, terra miña, e teño o corazón como un pelouro brunido por amarte en tantas vidas. Só ti es permanente. Hoxe é preciso falar cóbado a cóbado contigo, meu irmão, pois a palabra fía esta emoción que pon no vento un aro ou agarimo tan antigo que fai cantar as pedras da memoria. Noia xurde da auga, unha vila que ten moitísima relación ca auga. Nos arredores de Noia podemos visitar tres pontes importantes. Unha delas é a Ponte Grande de Noia, que enlaza Noia co barrio da Chainza, o barro que se facía o Saín na Idade Media. Actualmente é unha ponte moi moderna, pero na Idade Media había unha ponte de madeira actualmente destruída. Logo está a Ponte de Traba, unha ponte medieval que ainda se pode visitar e acaban de restaurar recentemente, e a máis famosa da contorna é a Ponte Nafonso, unha ponte impresionante que rodea a zona de Noia e permítenos pasar ao outro lado do río Tambre. A fundación mítica corresponde a Noela, neta de Noé, e a fundación medieval, a fundación histórica de 1168, cando un rei de Galiza outorga esta zona ao arzobispado de Santiago. En ese momento considerase Noia o porto e a Portus Iacobi, o porto do arzobispado de Santiago. É unha vila fundamental para a chegada aos peregrinos e organízase de tal xeito que ten un sistema defensivo arredor dunha ponte e de tres pequenos outeiros que hai na vila. Entre eles están as casas máis importantes da época medieval da vila. Noia experimenta durante a Idade Media un gran florecemento grazas á actividade do seu porto, de grande importancia no comercio marítimo medieval europeo e na construción naval. O privilexio real da fabricación de saín, o liño, a salgadura de peixe e fabricación de curtidos provocan a expansión económica e o desenvolvemento urbano da vila. Os soportais góticos permitían a actividade comercial mesmo en días de choiva e proporcionan ao casco vello de Noia a súa singularidade. Os arcos apuntados dos pazos e casas nobres son espello da etapa de esplendor da vila entre os séculos XIV e XV. Era un núcleo poboacional tan importante que aquí podemos ver todos os gremios da Idade Media. Temos, por exemplo, mercaderes, temos curtidores, temos zapateiros, temos unha cantidade impresionante de símbolos mariñeiros. As actividades mercantís e productivas dos gremios medievais teñen continuidade nos nosos días, nas rúas e prazas dun casco vello cheo de vida, que conserva o pequeno comercio e pontos de venta tradicionais, así como os mercados a pé de rúa e unha praza de abastos que leva a vila os produtos da zona. O século XIV é fundamental na historia de Noia. Berenguel de Landoira, arcebispo de Santiago,
atopa refuxio fuxindo das revoltas provocadas polos burgueses de Compostela contra a súa autoridade. Este arcebispo, de orixe francesa, vai contribuir ao engrandecemento da vila, facilitando fondos para a construción das murallas e reedificando a igrexa de Santa María en 1327, chamada desde entón Santa María a Nova, remodelada no barroco. Aquí encontranse laudas con representación dos gremios da Idade Media de toda Galicia e mesmo de toda Europa, sendo o cemiterio máis importante europeo da época. Das laudas que aparecen, temos as laudas dos nobres. As laudas dos nobres caracterizanse por ter un busto na súa parte superior, na tampa, un escudo. Logo temos as laudas da xente traballadora. Son laudas moito menos elaboradas, moito máis sinxelas, e teñen dous tipos de iconografía. Dun lado, as ferramentas de traballo, como pode ser o machado, representando os carniceiros, como pode ser a vara de medir, e as tesouras representan os tendeiros e os mercaderes de telas, como pode ser característico desta zona a dos zapateiros, que representan normalmente con unha subela e unhas plantillas, a dos mariñeiros, que hai moitísimos en Noia, que representan normalmente cruciformes e áncoras, e outra simboloxía moi variada. Feliz viaxeiro subterráneo, morto aínda quente, docemente morto, vestido da brancura última. Non estás derrotado, non morde lo po agre. Vicas no teu silencio corazón da terra, ofreceste libre, cheo de luz, ridente como unha árbore, unha derradeira árbore medrada de ti mesmo. A lauda peregrino é unha das laudas máis famosas deste cemiterio. É unha lauda do século XIII ou século XIV, aunque hai xente que di que pode ser do século XV, e o que representa realmente non é un peregrino, sino que é un cofrade do gremio do Espírito Santo. É un cofrade do gremio dos carpinteiros de Ribeira. Está representado con un hábito talar, con un sombreiro de peregrino, con unha vara, e casi todo o mundo que ven por aquí chamalle o peregrino. E realmente parece un peregrino, pero non é un peregrino. O bastón que ten non é un bastón de peregrino, é o bastón de mando, ele era un vigairo desa cofradía. O libro que ten non é un libro religioso, é o libro do gremio da cofradía, é o libro de ordenanzas dese gremio. E debaixo, os seus pés, ten os símbolos do seu traballo. Ten un compás, ten unha bigornia, ten unha eixada e ten un machado. Era o representante dos carpinteiros de Ribeira de Noia. Outro escenario fundamental na historia de Noia é a Praza do Tapal. Nela érguese a igrexa de San Martiño, auténtica xoia do gótico mariñeiro do século XV. Dunha soa nave, conta cun pórtico frontal da escola do mestre Mateo, que recolle os 12 apóstolos coa figura do Cristo Pantocrátor na clave do arco, rodeado polos 12 ancians músicos da Apocalipse. Na parte superior, un rosetón de grandes dimensións filtra a luz desde a Praza do Tapal cara á nave interior. Esta praza foi testemunha da execución, por mandado do rei Enrique III, do nobre rebelde Roisoba de Lobeira, nun episodio que serve de antesala ás revoltas irmandiñas. No século XII fúndase na zona o mosteiro de San Xusto de Toxosoutos. É un mosteiro que en ese momento é dos máis importantes de Galiza. Ten posesións desta banda e de outra banda do río Miño e é tan importante que chega a controlar propiedades nas tres provincias galegas máis próximas, Pontevedra, Ourense e A Coruña. Oh.
Na época da desamortización este mosteiro arruinouse e actualmente para visitar o seu claustro románico hai que ir ao Pazo da Pena de Ouro, en Noia. Está sendo estudada a súa documentación e publicouse a Universidade de Santiago acaba de publicar o seu tumbo. Este monumento que vedes aquí detrás miña coñécese aquí na vila de Noia, no concello, como a Cova da Moura. É un nome que está relacionado co folclore e que, segundo unha tradición, aquí vivía unha moura con poderes máxicos. En realidade, é un sepulcro megalítico. O megalitismo é un fenómeno cultural que se espallou en Galicia aproximadamente entre o ano 4000 e o 2000 a.C. e que se caracteriza porque é un sartego propio dunha comunidade nada xerarquizada, unha comunidade colectiva que dedica grandes partes do seu tempo a construir monumentos para perpetuarse no espazo. É a primeira vez na historia que en Europa se construí algo para permanecer no tempo. Son os primeiros agricultores e os primeiros pastores. Forman parte dun fenómeno cultural que se espalla por seis lugares independentes por toda a Europa noratlántica, dende Dinamarca e Escocia ata o Algarve. En todos estes lugares aparecen estes monumentos megalíticos, monumentos formados por grandes pedras. Este monumento foi excavado nos anos 80 e está formado por unha cámara poligonal irregular formada por sete estellos, sete lousas, postas en posición vertical e unha lousa que desapareceu a finais do século XIX. Tamén tiña na entrada un corredor curto, como en outros monumentos megalíticos, ese corredor está sempre orientado hacia o leste, que é por onde saía o sol. É dicir que eran uns povos, digamos, paganos, unha religión primitiva e había algunha forma de culto hacia o sol, hacia o astro. A sociedade megalítica, que non era nada xerarquizada, pouco a pouco se foi transformando, se foi xerarquizando, a sociedade foi se facendo máis complexa, que a chegada das armas na Idade do Bronce empeza a haber xerarquías, e o castro xa é un poboado onde se demostra que existe xa unha xerarquía, existe un poder, existe unha organización colectiva da sociedade, unha organización colectiva galaico que, cando chegan os romanos, pasa a depender deste do imperio. A cultura castrexa, que estaba formada por unha sociedade urbana, unha sociedade que construía murallas, que construía poboados para vivir a xente e máis cabanas para os animais, pouco a pouco foi esmerecendo que a chegada dos romanos, a partir da chegada aquí de Décimo Junio Bruto, e logo máis tarde as lexións, e logo máis tarde as campañas de Octavio César Augusto, e a partir dunha época determinada, moitos dos habitantes son obrigados a baixar dos castros, a vivir en zonas en vales, en zonas onde se construíron as primeiras vilas, aínda que algúns castros, por determinadas circunstancias, seguiron habitados, e incluso romanos, algúns castros, como o caso de Viladonga ou no Caurel, para explotar o ouro, eles construíron poboados. Aquí en Barbanza, neste territorio, nesta península, hai aproximadamente 40 castros. Básicamente todos teñen un triple patrón de emprazamento. Hai castros que están situados en lugares altos e elevados, é dicir, que buscan curutos erguidos con unha gran potencialidade xeoestratégica. Logo hai outros castros que están a media ladeira e logo hai poboados que se sitúan en meandros dos ríos ou en penínsulas fortemente batidas por o mar. É dicir, que buscan, por unha parte, lugares que, se ben, teñen que estar ben defendidos, tamén que teñen que ter unha boa zona para poder, digamos, cultivar e para poder alimentar a unha poboación que vive nos castros. Básicamente, os xacimentos castrexos que están na costa, a través dos estudios dos seus concheiros, sabemos que tomaban lapas, mexilóns, berberechos e outros crustáceos que hai aquí na ría. Veu a visitarme o mar, o mar de Finisterre, o mar da vida, o mar maior dos pailebotes áxiles, arrecendendo a aceite de liñaza de roupa mariñeira, a saín e a argazo, a escuma fresca, a brea, a galipote. E foi un temporal o meu alento. Oceánicas foulas abalaran a selva porque me veu visitar o mar.